No Auditorio Gustavo Freire acendéronse as luces do escenario para gozar dun espectáculo moi especial, o Festival de Danza a Favor de UNICEF. Nesta edición, os alumnos do Conservatorio de Danza de Lugo representaron unha adaptación de Mary Poppins que engallou o público e na que a maxa e a danza foron da man da solidariedade. A gala, presentada pola actriz Beatriz Serén, estivo organizada pola AMPA do Conservatorio para recadar fondos destinados a programas de cooperación de UNICEF. No espectáculo participaron máis dun cento de alumnos de segundo, terceiro e cuarto de grado elemental e de primeiro de grado profesional da especialidade de danza clásica. E este é un anaco da súa actuación. Thank you.